unha nota de prensa que ten como subtítulo os orzamentos para 2019 supoñen un 3,8% máis que o ano pasado. Está moi ben. O que pasa é que a economía medrou o 3,9% o ano pasado. Polo tanto, e xa temos a primeira trampa no titular da nota de prensa da Consellería, os orzamentos medran menos do que medra a economía. Polo tanto, en termos relativos, se produce un agrandamento dos recortes, un agrandamento da distancia entre a riqueza que producimos e a súa redistribución. Por iso, non deixa de sorprender que o titular da Xunta de Galicia poda chegar a ser este, uns orzamentos que medran menos do que medra a economía. O que significa unha menor capacidade de incidir no investimento público, no investimento social, en mellorar as condicións de vida da xente e, polo tanto, é algo que é un exercicio para nós de propaganda e que non supón, desde logo, unha mellora real con carácter xeral nas condicións de vida da xente. Indo a un análise máis polo miúdo destes orzamentos que acaban de entrar, e é unha primeira valoración, como poden entender, somera, pero tendo en conta incluso os propios datos achegados polo conselleiro fai apenas uns minutos, cando nesta propia nota de prensa se fala de que hai menos débeda e máis crecemento, queremos felicitarnos porque por fin o goberno galego acollera as teses de En Marea sobre a forma de financiar a propia débeda, algo que nós xa denunciamos hai prácticamente 2 anos e que agora por fin o orzamento da Xunta de Galicia inclúe dentro do seu propio proxecto. Aforramos nos xuros do pago da débeda porque acudimos a mecanismos de financiamento públicos e non privados, que é o que fixo Feijóo durante os últimos 8 anos prácticamente. En Marea, ao inicio de 2017, xa denunciou isto e aínda non se incorporaron nos orzamentos de 2018, pero xa por fin se fai nos de 2019, co cal queremos felicitar ao conselleiro por incluir as recomendacións de En Marea dentro da súa estrategia de aforro. En terceiro lugar, a rebaixa de impostos. Ben, queremos denunciar que a Xunta de Galicia anuncia 3 figuras irrelevantes de rebaixa para agochar no medio unha medida que é absolutamente insultante, que é a rebaixa do imposto do patrimonio para as rentas máis altas. Estamos falando dunha reducción de impostos para patrimonios que teñen máis de 700.000 euros. Miren, durante a crise económica se produciu unha inxusta distribución de renta e riqueza, de tal maneira que os propios datos oficiais avalan que hoxe en día, despois de toda a crise económica, hai un 453% de persoas multimillonarias no noso país, o 453%, unha mala distribución da riqueza disponible. Ben, pois que fai o imposto de patrimonio? Beneficiar a estes ricachóns e non afectar, polo tanto, ao conxunto da sociedade das clases medias. Miren, se facemos unha comparativa entre a anterior táboa de imposto de patrimonio e a táboa actual, o que vemos é que esta rebaixa ten sustantividade a partir do tramo dos 700.000 euros. Concretamente, é a partir dos 668.000 euros onde a reforma empeza a ter impacto grave, non? Que é un 0,2, 0,23, 0,36, 0,48 e 0,53. É dicir, canto máis patrimonio ten un, máis grande é a rebaixa que hai no imposto de patrimonio. De tal maneira que o principio de xustiza tributaria, que recolle o artigo 31 da Constitución Española, que dice que, entre outras cousas, os impostos serán progresivos, se cumplen para a Xunta de Galicia, pero ao revés, os impostos son regresivos. De tal maneira que, canto máis patrimonio ten un, máis porcentualmente grande é a rebaixa que se fai no imposto de patrimonio. Si un ten un patrimonio de hasta 160.000 euros, a rebaixa no imposto do patrimonio será do 0,06. Non é unha grande rebaixa. Pero se un ten un patrimonio de 10 millóns de euros, a rebaixa será do 0,53. De tal maneira que hasta 167.000 euros a rebaixa será apenas de 50 euros ou 60 euros, pero se un ten 10 millóns de euros, a rebaixa será de 40.000 euros. Isto é xustiza tributaria? Isto é xustiza social? Ben, isto é o mascaramento que o Partido Popular fai para beneficiar a determinados amigos. Non ten ningún outro nome, ninguna outra explicación posible. Isto non ten incidencia na xente normal. Non ten incidencia na xente normal. Porque esta rebaixa afecta sobre todo as grandes fortunas.
E, polo tanto, queremos denunciar isto tamén como un atropello nos orzamentos da Xunta de Galicia do ano 2019. Nós non temos por que ingresar menos para que o señor Feijóo beneficie os seus amigos que teñen fortunas millonarias. Non temos por que ingresar menos, porque é necesario redistribuir o que algúns parece que tanto teñen. En terceiro lugar, ou en cuarto lugar, perdón, sobre a recuperación do gasto público. Miren, en termos reais, con relación, porque aparte fai o propio Valeriano referencia, o propio Valeriano Gómez referencia a anos anteriores, este orzamento significa en termos reais 2.000 millóns de euros menos que no orzamento público de 2009, que foi o último ano anterior ao inicio da recesión. Polo tanto, nos reclamamos, e levámoslo facendo desde Marea, desde o principio, que unha vez que xa hai a mesma riqueza que antes da recesión, que no ano 2009, teña que haber o mesmo volume de orzamentos para que poda haber o mesmo volume tamén, como mínimo, de investimento público. Ben, nada desto se cumple, polo tanto, para nós estes non solamente son uns orzamentos decepcionantes, sino que son claramente antisociais e regresivos. Continúan ca senda dos recortes, desta vía por achicar o orzamento público con relación á riqueza dispoñible. Nos parece intolerable, como nos parece intolerable e unha burla absoluta a reforma que se propón do imposto do patrimonio. En canto a partidas concretas que xa foron enunciadas, sorpréndenos que se enuncien con tanta vehemencia algunhas partidas cando despois se deixa sen executar. E entonces non temos máis que acudir á Conta Xeral de Galicia para o ano 2017, onde vemos que, por exemplo, en emprego solamente foron executadas o 57% dos cartos orzamentados, de tal maneira que no ano pasado as políticas de emprego, as políticas activas de emprego quedaron sin executar 132 millóns de euros, co cal que veñen agora a decirnos que van a mellorar a calidad de emprego con este investimento e que hai máis recursos, se eses recursos van a quedar sin gastar, pois o que vai pasar é que a creación de emprego seña efímera, precaria e que deveña absolutamente insuficiente para atender as necesidades laborais da poboación. O mesmo se pode decir da competitividade. Se dice que medra un 14% máis o I+D+I e se fai unha especial referencia ao centro de Rozas e queremos significar dúas cousas. Como continúa o retraso na execución dos investimentos vixentes en Rozas, vamos a perder os fondos concedidos pola Unión Europea. E é unha devolución millonaria. Polo tanto, este anuncio aquí non ten ningún sentido se non se executa en tempo o que xa hai agora mesmo previsto. E isto é moi serio porque pon a posta en perigo dos investimentos anunciados no seu momento para Rozas. Ademais deso, queremos significar que a aposta polo I+D sigue sendo notoriamente insuficiente e, ademais disto, hai un baixísimo grado de execución nos orzamentos anteriores. Polo tanto, volvemos a estar na mesma situación. Anuncios que despois non teñen repercusión real. Volve o señor Gómez a atreverse a referir a esta como a legislatura do rural. Cada vez que Gómez se refire á legislatura do rural, o Feijóo fai, nos pensamos que desde logo Deus mata un gatiño e ademais Feijóo peche unha escola e un centro de saúde. Por lo tanto, esta afirmación de que estamos ante a legislatura do rural debería de ser comparada co que son as realidades que estamos vivindo no noso medio rural. Non é certo que haxa un maior volumen de recursos destinados ao medio rural, cando despois se perchan servicios esenciais, se reduce personal sanitario, se reducen servicios escolares, non existe un plan de transporte público que vertebre realmente o rural, non existe un tren de cercanías que vertebre completamente as áreas rurais coas áreas urbanas. Isto é o que falta nestes orzamentos tamén. Se anuncian para a vivenda 35 millóns de euros para impulsar rehabilitacións. Quero recordar que o ano pasado o grado de execución de vivenda apenas acadou o 3%, do cal non deron explicacións aínda de por que este volumen tan baixo. Fálase de ampliación a 24 semanas do permiso de maternidade. Gracias, señor Gómez, por acoller a proposta de Marea que rexeitaron no mes de maio. Gracias. E dicimos isto porque no mes de maio en Marea presentou unha proposición de lei que foi debatida no pleno que tiña, entre outros aspectos, ademais de equiparar os permisos de paternidade e maternidade de forma intransferible, foi rexeitado polo Partido Popular. Nos alegramos de que agora, por fin, inclúan as medidas que foron propostas por En Marea. Fálase dun aumento do 30% das bolsas de excelencia. Ben, e das bolsas normais para que estudie a xente normal que ten insuficiencia de recursos para facelo. Onde vai o anuncio dunha maior subida de bolsas? Pois non o hai seguramente porque non exista, xa o comprobaremos, pero se non está anunciado será porque non existe. Nos pensamos que o acceso á educación debe ser non sectario, debe ser xeral para o conxunto da poboación. Ninguén que teña capacidade debe de quedar fora do acceso ao sistema educativo en calquera dos seus niveis,
educación básica, media, educación superior e tamén as FPs. Estamos incidindo moito na necesidade de que as bolsas cubran tamén os sistemas de grado de FP que moitas veces están mal atendidos porque están dispersos por todo o país, onde moitas veces non existe posibilidade de aluguer ou de desplazamento por os estudiantes e isto provoca maiores carencias ao acceso a determinado tipo de formación. Ben, de momento son os trazos principais que podemos comentarlle sobre os orzamentos, pero que iremos debullando a medida que pasen as vindeiras horas e podamos estudialos con maior detemento. Quería comentar dous temas adicionais que pensamos que integran tamén a actualidade do día. En primer lugar, o da Alcoa. Coñecemos esta mañán, segundo datos que ofrecen o índice de Dow Jones da Bolsa de Nova York, como a Alcoa logra a súa maior subida en Wall Street tras anunciar os peches das súas factorías da Coruña e de Avilés. Parecenos unha tomadura de pelo sin ningún tipo de paliativos e sin ningún tipo de matices. Que a multinacional norteamericana se anote as maiores subidas do ano tras anunciar o peche das dúas factorías parecenos absolutamente infame, tendo en conta, entre outras cousas, cal foi o investimento e as subvencións que desde o ámbito público foron a esta empresa multinacional para a continuación da súa actividade. Nos, por lo tanto, pensamos que a situación é absolutamente escandalosa, xa o era agora, pero agora coñecer que se reparten dividendos por 200 millóns de euros, é dicir, que é máis daquilo que son as pérdidas que xustifican o peche das factorías, parecenos unha absoluta burla ao conxunto da cidadanía galega e da cidadanía asturiana. Nos queremos recordar neste punto que esta empresa leva recibidos alrededor de 1.000 millóns de euros dos petos de toda a cidadanía para garantir unha viabilidade que agora se converte nunha espantada. En segundo lugar, exiximos unha mesa de negociación inmediata e que desde logo a empresa comece por retirar o ERE de extinción dos postos de traballo. Nos aquí, como vostedes saben, presentamos ao longo dos 2 últimos anos diversas iniciativas para garantir a viabilidade das empresas electrointensivas, porque éramos conscientes de cal é a realidade industrial do noso país e como está sendo sometido aos vaivéns da especulación dos oligopolios eléctricos, do oligopolio eléctrico, e foron todas rexeitadas polo Partido Popular. Quero recordar tamén que o goberno do Partido Popular de Rajoy estivo 6 anos poñendo parches e axudicando 100 de millóns de euros a Alcoa sin exixir contrapartida de ningún tipo, sen exixir que se controlase o investimento en melloras da factoría. Se houvese investimento na factoría, non se produciría o peche, porque non compensaría pechar unha factoría que estuvese modernizada. Pero a Xunta nin o Goberno Central controlaron que isto fose así, de tal maneira que colleron os cartos que agora reparten como beneficio entre os seus accionistas e teñen a cara dura de simultaneamente pechar as dúas factorías. Queremos lembrar tamén que Marea presentou unha proposición non de lei este mesmo ano para que se executara a partida orzamentaria de 2017 a do Estado, tamén de 150 millóns de euros co mesmo objetivo de mellorar a viabilidade das electrointensivas que foi rexeitado polo Partido Popular. Creemos que é necesario, que é oportuno volver a advertir que no caso de que se consolide este peche, que seña real, desde o ámbito estatal e desde a Unión Europea se debe de exixir a devolución das subvencións indebidamente cobradas, porque os diñeiro de todos e de todas non pode valer para que en Estados Unidos uns accionistas eleven 200 millóns de euros de beneficios, mentras aquí 400 familias se van a quedar sin postos de traballo na zona da área metropolitana da Coruña. Parecenos absolutamente inaceptable. Finalmente, para rematar con este tema, é imprescindible, entendemos desde Marea, a modificación do sector eléctrico para facer competitiva toda a industria. E a primeira medida, e levábamos marteleando con isto desde Marea durante meses, é sacar a produción hidráulica, eólica e nuclear das poxas diarias de enerxía e obrigar a que sexa vendida a longo prazo con prezos xustos e estables. Se non se fai todo isto, o ataque especulativo do oligopolio eléctrico ás empresas, non solamente ás electrointensivas, sino en xeral a todas aquelas que teñen unha componente importante de enerxía no seu proceso de fabricación industrial, van quedar sometidos e condicionadas a esta situación, e para nós é absolutamente inaceptable. Existe finalmente un terceiro tema que non quería deixar de comentar neste momento, que é o relativo á sentencia do Tribunal Supremo coñecida durante a xornada de onte e que establece que o gasto polos impostos derivados da constitución da hipoteca deben de ser de conta dos bancos e non de conta dos consumidores, porque son os bancos os que teñen interés en formalizar en escritura pública e non é unha cuestión que é fora de interese dos consumidores. O cal ten toda a lógica, pero por fin agora o Tribunal Supremo dá este paso que consideramos desde logo xusto,
á hora de repoñer o equilibrio entre unhas relacións que nunca son equilibradas entre os consumidores e a banca, e nunca son equilibradas porque a banca sempre acaba sacando beneficio dunhas relacións que deberían de ser non abusivas pola súa parte, e estamos vendo desde o ano 2013, e levamos xa 5 anos vendo como o Tribunal Supremo e en algún caso o Tribunal de Xustiza da Unión Europea están desenmascarando os abusos da propia banca. Ben, pois en relación a isto, nos exiximoslle desde xa a Xunta de Galicia que por medio do Instituto Galego de Consumo e Competencia establece os mecanismos que faciliten a reclamación dos consumidores e das consumidoras en relación aos gastos de formalización da hipoteca. Nos pensamos que non pode deixarse aos consumidores eles que individualmente se enfronten a grande banca, porque a grande banca vai tender a facer o que xa está facendo tamén con relación ás cláusulas chan, de negar todo para obligar a xente a ir aos tribunais. Que vamos a ir a un novo colapso xudicial de reclamacións por gastos de formalización de hipoteca? Iso é o que pretende a banca? Iso é o que van legitimar os poderes públicos? Nos pensamos que desta volta temos que aprender do que sucedeu cas cláusulas chan. Nas cláusulas chan se estableceu un sistema, e así o fixo o goberno de Rajoy, que obrigou aos cidadáns a enfrentarse primeiro á banca na vía administrativa e logo na vía judicial. Nos pensamos que desta volta debe de facerse de forma radicalmente diferente. O Instituto Galego de Consumo e Competencia, que ten competencia para isto, ten que facilitar as reclamacións e ten que facer que a banca facilite a devolución daquelo cobrado indebidamente. E, polo tanto, instámola desde xa e levaremos ao Parlamento en breve iniciativas neste sentido a que se poña do lado dos consumidores e das consumidoras que son a parte débil na relación contractual hipotecaria e que, polo tanto, faciliten a devolución daquelo cobrado indebidamente. E isto será algo no que estaremos do lado dos consumidores e das consumidoras, das asociacións que os defenden, e, polo tanto, traeremos esa voz tamén de forma inmediata ao Parlamento.